Hop. Atópome no río Miño porque hai uns días xusto nesta zona apareceu un grupo enorme de cocerellos. E nada, levo aquí un bon rato buscando neles e a semella que non hai nin rastro. Por sorte tiño unha cámara de trampeo aquí colocada que quen sabe se o pillou. O que sí que teño moi ben documentado é unha feira que houve aquí a carón do río, chea de natureza e de animais espectaculares, e que mañán poderás descubrir a partir das 8 da tarde nunha nova entrega de Poemas da Natureza, o mini documental que estou a crear sobre a fauna e a flora galega. Non sei se daremos visto algún cocerello ou biosbardo neste episodio de Poemas da Natureza, mas o que sí teño claro é que estará cheo de fauna galega e vida salvaxe. Así que agárdote pola canle de YouTube para que vexas a pedazo de feira que se montou aquí para este episodio de Poemas da Natureza. E non te sintas mal se non sabes o que é un cocerello ou biosbardo. Ata hai pouco eu nunca vira un. E iso que sempre ando a percorrer o monte. Así que nada, se queres ver a este grupo de cocerellos, vente mañá pola miña canle de YouTube a seguinte entrega de Poemas da Natureza. Verémolos, non o sei. E xa sabes, saúde, natureza e vida salvaxe.